Con relación ao tema do tambre e dos vertidos, bueno, pues todo sigue con total normalidade. A parte do control que se fai na propia captación, se instalou unha sonda varios kilómetros máis arriba que está facendo medicións de tal maneira que facilita un dato anticipado no caso de que detecte alguna cousa para estar prevenidos. De momento, todas as medicións dan perfectamente normal. Por lo tanto, unha vez rematado, de alguna maneira, dando por rematado este episodio, recuperada a normalidade, o único que tenemos que facer todos será unha reflexión importante. Terá que facer a Xunta e os gandeiros unha reflexión relativa ao tratamento do purín e a xestión que se fai del. O decía outro día, é posible que en Galicia haya 20 ou 30.000 balsas, non sei, pero miles en todo caso. Nas propias beiras do Tambre hai docenas e, polo tanto, non se pode descartar que poida haber novos accidentes, sino que é previsible que acabará habendo novos accidentes. Non digo aquí, pode ser en calquera outro sitio de Galicia. De feito, comentábanme que o brao pasado, unha vila importante de Galicia, en plenas festas, estuvo 3 días sin auga, exactamente polo mesmo problema que pasou en Santiago a Mesebrión, solo que ali, pois, por maiores dificultades, se quedaron durante 3 días sin auga en esa vila, en plena temporada turística e en plenas festas. Por lo tanto, accidentes destos houbo máis, seguramente con menos repercusión que este, pois polas circunstancias que se deron, en algúns casos con consecuencias peores, e é probable que os haya no futuro. Por lo tanto, eu que creo que sería razonable ver cal é a normativa en esa materia, revisala se é necesario. Sería razonable levar un certo control sobre o que se produce e, desde logo, sería razonable ter uns protocolos de actuación que faciliten a rápida circulación de información, o aviso a todos os afectados e tamén a intervención para facerlle frente aos daños que se poden producir con carácter inmediato. No caso de Santiago tamén tenemos que facer algunha reflexión, tanto Santiago como Ames e Brión, tenemos que facer os 3 concellos algunha reflexión, porque o punto en común que temos todos é que a nosa captación de auga sale do río Tambre. Por lo tanto, tenemos que valorar outras hipótesis alternativas, posiblemente de forma compartida entre nós, para que nos poida ser útiles a todos no caso de que un momento determinado pois o río Tambre non poidera ser utilizable, pois poder dispoñer dun servicio garantido desde outros ámbitos. É evidente que en poblacións do tamaño de Santiago, pero incluso de Bertamiráns ou do Milladoiro, non é moi viable a través de camións de auga ou algo así. É unha hipótesis moi pouco viable. Por tanto, temos que pensar en outras alternativas. Nos dispoñemos de unha pequena alternativa que son as augas que veñen das Brañas, concretamente de Brins, pero o seu caudal é demasiado pequeno como para asegurarnos un consumo de auga suficiente para unha cidade como Santiago en caso de necesidade. Bueno, traballaremos tamén en esa hipótesis. En outro orden de cousas, onte presentábamos a campaña de bonos, hoxe se abriu o prazo, e volvo a reiteralo para que os comercios e establecimentos hosteleiros que así o desexen se adiran a esta campaña, cantos máis millor, e a semana que ven faremos a presentación da convocatoria cara ao público para que todos os que queiran poidan baixar os seus bonos e dispoñer deles. Bueno, unha pata máis das cousas que se están facendo en apoio ao comercio e a hostelería. Espero que este mes poidamos facer efectivas as axudas económicas. En este momento está concluído
o proceso da revisión, está pendiente da supervisión por parte dos servicios de intervención. Eu espero que teñen que supervisar un a un os 500 e pico expedientes de comercio e os 600 e pico de hostelería. Por lo tanto, pois habrá que darlles un tempo para que poidan facer ese traballo, pero eu espero que ao longo deste mes poidamos facer efectivas esas axudas e, por lo tanto, poidan cobrar todos a axuda comprometida. E, desde logo, o que nos temos que sentir son moi satisfeitos dos datos do turismo. De feito, hoxe mesmo hai unha plataforma patronal de turismo que é Esteltur, que está vinculada a un grupo que se chama Hosteltur, que son os que levan un pouco a comunicación, que controla todos os datos de reservas e de demanda hoteleira en todas as comunidades de España. E, desde logo, a dedicatoria que lle fai ao Camiño de Santiago, leo: en cuanto a destinos urbanos, el Camino de Santiago gana la partida como una opción para el otoño, siendo Santiago de Compostela el destino más demandado, con un 56% de aumento. Bueno, todo isto nos indica que está funcionando ben o turismo, como xa podemos apreciar calquera de nós vendo as rúas de Santiago. Funciona ben a peregrinación, como mesmo poden comprobar onte no acto que celebramos no Centro Internacional de Peregrinacións, e todo isto está tendo unhas consecuencias moi positivas para o comercio e a hostelería. O que xa non me gusta tanto, digamos, o exceso de actividade nocturna ou de presencia na vía pública de grupos moi numerosos de xóvenes. Entendo que, efectivamente, despois de 19 meses na situación na que estábamos, pois que os xóvenes sintan a necesidade de compartir cos seus compañeiros e amigos, de socializar, de disfrutar da rúa, pero é necesario seguir pedindo unha prudencia elemental, e ademais é necesario pedir respeto ao descanso dos demais. Non vai a ser que haya quen acabe botando de menos o toque de queda a unha determinada hora, porque xa sería o colmo. Por tanto, o feito de dispoñer de máis libertad tamén nos obriga a actuar máis responsablemente. Non sei se hai algunha pregunta. Bueno, xa estamos falando desto. A noite de esta noite, que tal? Houve moita... Bastante movida. Moitas denuncias? Algunhas. Non, para sancións menos que a outra que houve 60 e pico, pero bueno, houve 14 festas en pisos, que son moitas. Houve un certo número de denuncias por originar na vía pública, creo que 7. Pero eses datos os facilitarán. E, desde logo, as concentracións que se producen en determinadas discotecas ou puntos para poder acceder aos locales están ocasionando moitísimas molestias aos veciños. A policía está pendiente, había un servicio reforzado claramente durante esta noite, pero é evidente que concentracións de centos de xóvenes para aspirar a intentar entrar ou salir dunha discoteca nos crean un problema de complexa solución, que espero que no futuro se vaya suavizando. E os temas dos botellóns, porque, por exemplo, Belvís está sendo un punto... Bueno, está acudindo a policía todos os días a Belvís. Todos os días, quere decir que é un punto moi conflictivo. Non está sendo especialmente conflictivo, porque afortunadamente Belvís é un parque moi amplio, pero está acudindo todos os días a policía ali sobre ese tema. Nos ocasionan, por exemplo, máis disgusto
Outros sitios pode ser a concentración que se está producindo ao redor de alguna discoteca, porque xusto nunha zona moi poblada, donde, ainda que non pase nada, simplemente ao falar as persoas, o vecindario ten dificultades para dormir, ou no propio Parque da Constitución, que tamén está moi cerca das vivendas. É dicir, esos son puntos que ahora mismo nos está ocasionando, digamos, máis problema precisamente por ese concepto que vostede emplea, conflictividade, é dicir, conflictividade que é o contraste entre o que uns queren facer, que é divertirse, e o que outros necesitan facer, que é dormir. Bueno, nada máis, veña. Unha pregunta, a reunión desta mañá co consorcio, de que era exactamente? A reunión desta mañá co consorcio? Non, eu non estuve nunha reunión co consorcio esta mañá. Pode que a houbera, porque hai continuamente reunións co consorcio, entre outras porque estamos preparando os programas, por exemplo, para acudir ao Fondo Next Generation, por exemplo, os vinculados ao reparto de mercancías, que hai reunións continuas sobre eso, ou sobre temas de programación cultural, ou sobre programas de rehabilitación, por tanto, pero non estuve. Quero dicir, en esas reunións en concreto, as desta mañá, eu non estuve. Por tanto, non lle podo decir. Pregunta Patria, os veciños de Brañas de Sar denuncian tamén zona do Triángulo Igual sen que se achegue policía. Os veciños de Brañas de Sar. Bueno, en Brañas de Sar me gustaría que especificaran un pouco máis de que veciños de Brañas de Sar. Mismo en Brañas de Sar non vive ninguén. Por lo tanto, entendo que deben ser de unha zona colindante, pode ser de un edificio que hai na rúa Clara Campoamor, pero non me constan denuncias. Poden ser de veciños de Pontepedriña, pero non me constan denuncias das que eu teña coñecemento. Pode un local como Ruta poñer a venda as entradas desde primeira hora da mañá? Isto produce aglomeracións na rúa desde primeira hora, rapazadas en máscara e non está. Mire, ese tema non está regulado en ninguna parte. O que sí entendo é que ahora mismo Ruta está poñendo a venda por internet as súas entradas. Por lo tanto, se é así, que non o sei, pero o que me transmiten, tampouco sei por que ten que concentrarse a xente ali. Na zona do paseo, hai unha zona mesmo con sofás. Bueno, hai máis dunha semana que non vou por ali, pero hai unha semana non había ningún sofá en esa zona do paseo. E tampouco hai ningunha vivenda na zona do paseo, salvo no cruce mismo de Sar, cando cruza Sar. Con todo, estaremos atentos a isto que nos di Patricia, e mandaremos mirar ese tema. Pero non me constan denuncias sobre esa cuestión. Bueno, xa está, Outra pregunta, dúas fortísimas. Vais a asfaltar hoxe pola noite e Concheiro, se nos pode confirmar? Dous, a canalización que se encontrou no Hórreo, que obrigou a parar as obras? Non é ese o problema. Ahora mesmo no Hórreo que se está resolvendo son os temas de encaixe e conexión entre a estación intermodal e, sobre todo, a futura terminal de viaxeiros e coa conexión coa nova obra. De feito, ese tema eu entendo que basicamente debe estar resolto. Ahora mesmo que se estaba resolvendo é co arquitecto autor do proxecto da terminal de viaxeiros do AVE para conectar perfectamente as obras que se están facendo no Hórreo coas que se van a facer coa construción da estación da terminal de viaxeiros, co fin de que queden perfectamente integrados, porque hai un punto no que, digamos, esa especie de plaza que se abre se ten que integrar completamente e perfectamente
en 2 puntos, en realidad se ten que integrar perfectamente coas obras do Hórreo. Por tanto, ahora están mirando aí as rasantes, todo ese tipo de cousas, os materiales que se emplean cada un en cada parte para que sean coincidentes. Pero bueno, Eso non estaba previsto de antes, quero dicir. bueno, hai temas que se ven no momento en que se está aí, e logo hai outros temas que se descubren no momento en que se desmonta. Por exemplo, o encaixe de especies arbóreas en función das canalizacións que hai, das distancias que hai, do espacio que hai e da base que poden ter. Por tanto, se están facendo estes axustes que calculo que estarán rematados xa en este momento, e a partir de aí a obra irá recuperando o seu ritmo normal. Pero están traballando, digo, está parada ahora mismo. Que o saiba, non está parada. Non está parada. Concheiros, vais a saltar ou non? Eso sí que non lle podo contestar. Eso prefiero que lle pregunten ao concelleiro de obras, porque a última vez se me ocurreu facer público a listaxe de días que me pasaron eles mismos, e logo resultou que por determinadas circunstancias todo se complicou. Un día porque choveu, logo outros días porque digamos a base que se botou non acababa de alcanzar o nivel de cohesión que tiña que alcanzar, e por lo tanto houve que levantala e sustituíla por outra. Son dificultades que a veces aparecen nas obras, e por lo tanto imos a deixarlas discurrir. O que sí se pode decir, e eso creo que todo o mundo reconoce, é que se está traballando arreo nesa hora. E desde logo as críticas que había de que non había ninguén traballando, eu as veces que fun vexo a xente traballando, vexo as máquinas traballando, e ninguén me volveu a comentar eso. Bueno, nada máis, xa está. Gracias.